Comenzamos, pois, a entrega de premios desta primeira gala do deporte tense. Primer premio ao mellor club do concello é para o Club San Francisco Teo. O Club San Francisco Teo naceu no ano 2000 co obxectivo de ofrecer unha alternativa de ocio saudable a través do deporte, paseando o seu traballo en valores como a cooperación, o esforzo e o respecto. Comezou con disciplinas como karate, judo e fútbol, ampliando máis tarde a súa oferta e deportes como o xadrez, o fútbol americano e o flag football, sendo pioneiro en Galicia na introdución destas dúas últimas modalidades. Na actualidade, céntrase en karate, judo, fútbol e xadrez, consolidándose como un referente deportivo no municipio. Desde os seus inicios, o club pasou pola práctica deportiva federada e polo traballo coas categorías de base, formando tanto deportistas de alto rendemento como persoas que integran os valores do deporte na súa vida diaria. Por esta traxectoria e os seus resultados deportivos, o Concello de Teo entrégalle hoxe o premio ao mellor club do concello. O concelleiro de Deportes e Xuventud, Gelucho Gómez, fai entrega da placa do diploma a Óscar, director técnico da entidade. Boas tardes. Eu vou ser moi breve na miña intervención, pero, quería comezar agradecendo a nosa alcaldesa, Lucía, esta iniciativa de organizar a primeira gala do deporte de Teo. Somos un concello cunha oferta deportiva moi ampla e diversa, e eu penso que o tecido deportivo tense merecía ter un acto como este no que se pudiese visibilizar e recoñecer o traballo que tantos clubes e deportistas levan a cabo diariamente durante tantos anos. No noso caso, este premio chega no noso 25 aniversario. Eu, aproveitando que estou aquí, non quería deixar pasar a oportunidade de agradecer o traballo de todas aquelas persoas que formaron parte das diferentes xuntas directivas que conformaron este clube desde os seus inicios. Creo que temos por aquí a Malena, unha persoa que foi moi importante na nosa historia, e, non solamente foi ela, houve moitas outras persoas que traballaron a favor deste clube, persoas tamén que ofreceron o seu traballo de forma voluntaria e desinteresada e que contribuíron a que crecésemos. Gustaríame tamén ter unha mención especial para o excelente equipo técnico do Club San Francisco Teo, non solamente os que integran actualmente o club, o que integramos, que eu todavía estou ali, senón tamén a outras persoas que formaron parte do equipo técnico da nosa entidade. Vexo, por exemplo, a Javier Rial, que está aí, que foi profesor de judo na nosa entidade. Entón, fomos moitas as persoas que levamos este club arriba. E xa por último, quería agradecer ou lembrarme dos que para mí son os verdadeiros protagonistas de todo isto, que son os deportistas, as deportistas e as súas familias. Quero lembrarme de todos, desde os máis pequenos aos máis maiores, desde os que practican deporte polo mero feito de disfrutar da súa práctica, ata aqueles outros e aquelas outras que fan deporte de alto nivel e que levan o nome do noso club e do noso concello a competicións de ámbito nacional e internacional. Pola miña parte, nada máis. Eu simplemente dicirvos que no Club San Francisco Teo seguiremos traballando para facer do noso concello un referente no ámbito deportivo. Grazas. Mira, Óscar, solo che quería dicir unha cousa. De parte da alcaldesa, de parte do concello e de parte do Departamento de Deportes, estamos moi orgullosos todos do traballo que estades a facer, que nos dámonos conta. Vale? Seguimos.
Premio ao fomento do deporte de base femenino do Concello, que é para o Club Patinaxe Artística de Teo. O Club Patinaxe Artística de Teo naceu en outubro de 2017, impulsado por un grupo de familias para facilitar o acceso á competición das patinadoras e patinadores do Concello sin necesidade de desplazarse a outros municipios. Cunha xestión 100% familiar, o club conta con 50 deportistas de entre 4 e 18 anos, 4 adestradoras e o apoio de especialistas en coreografía, psicoloxía deportiva e tecnificación. Aínda que o club é mixto, destaca polo seu compromiso co fomento do deporte de base feminino, creando espazos de formación e competición onde as rapazas teñen un papel protagonista. O club imparte actualmente 3 modalidades: danza, show e libre, sendo esta a máis solicitada e con representación en competicións de nivel base, categoría amateur e regionais. A súa aposta pola formación, igualdade e promoción do deporte converteuno nunha referencia no municipio. Hoxe, o Concello de Teo quere concederlle o premio ao fomento do deporte de base feminino. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos, fai entrega da placa e o diploma a Celeste, presidenta da entidade. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame felicitar o Concello pola iniciativa que tiveron para organizar esta gala e que unha vez ao ano poidamos xuntarnos os clubes e as asociacións deportivas deste Concello e poñernos cara. En segundo lugar, gracias por este premio que recolle o nome de todos os patinadores, os socios e o equipo técnico que forman e que formaron parte do Club Patinaxe Artística de Teo ao longo destes 7 anos. A patinaxe artística é un deporte con presencia maioritariamente feminina e, ademais, un deporte minoritario que non ten tanta repercusión ni tanta visibilidade nas redes como poden ter outros deportes. Non obstante, dende fai algúns anos, comezamos a ter xa grandes referentes deportivos dentro de Galicia, dentro da nosa federación, alcanzando postos como os que vos vou a citar a continuación. Copa de Europa 2024 celebrada en Zúrich, medalla de ouro feminina. Trofeo Internacional 2024 en Bonn, medallas de bronce masculina e femenina. Campeonato do Mundo de Grupo Show 2024, modalidade cuartetos júnior, medalla de ouro. Campeonato do Mundo individual masculino, modalidade libre 2024, medalla de bronce. Este mismo patinador, 21, no ano 21 e no 22, nesta mesma disciplina, bicampeón do mundo, 2 medallas de ouro. Dende o Club Patinaxe Artística de Teo, dende a nosa humilde posición, seguiremos traballando para pôr en valor este deporte que combina habilidades técnicas e tamén artísticas. Gracias. Moi ben, Celeste. Mira, este aplauso é moi merecido porque diuche exactamente o mismo que lle dixen a Óscar. Nós no Concello estamos moi orgullosos porque nós non somos tontos e dámonos cuenta do traballo que facedes que rapazas. En hora boa. Vale, gracias. Agora, hai 2 premios que recoñezco vaime costar. Este é un deles. Vale. Recoñecemento a título póstumo para don Florencio Buján Liñares. Xogador, adestrador, expresidente, pai e avó de xogadores.
Florencio Buján mantivo unha conexión inquebrantable coa Sociedade Recreativa San Xoán de Calo dende o 1961 ata o seu falecemento no ano 2023. Como porteiro, formou parte do primeiro equipo federado da historia da SR e máis tarde destacou como adestrador tanto no fútbol base como no primeiro equipo. En 1989 liderou o seu Calo para conquistar a segunda Copa do Sar do conxunto. Nos últimos anos, Florencio converteuse nun afeccionado entregado, especialmente cando xogaban os seus fillos e netos. Desde a grada, gozou dun momento inesquecible ao presenciar a terceira Copa do Sar, poucos meses antes da súa marcha. Por esta vida dedicada ao equipo da súa alma e ao deporte, o Concello de Teo réndelle hoxe unha merecida homenaxe, entregando este premio a título póstumo á súa familia como símbolo do agradecemento de toda a comunidade. A alcaldesa de Teo, doña Lucía Calvo de Laúz, fai entrega da placa e o diploma a Manuel Buján, fillo do falecido. Tocábame quizás un momento dos máis duros hoxe, non? Viña con dúas preocupacións. Unha, como se iba a ver nun atril a Luisito e a min, vexo que o arreglaron bastante ben, que el víase, eu creo que ainda chego aos micros e boa señal, na hora boa organización. Antes de nada, bueno, en nombre da familia, gracias á alcaldesa, á corporación, Departamento de Deportes, que sei que, bueno, que a meu pai tiñes un cariño especial e a mí me tiñes un cariño, gracias. Cando me dixeron tes que preparar algo, traía outra preocupación que vos teño que dar agora boa, lébrome, que a papá hoxe estará en algún sitio contento vendo isto, pero está tallón contentos aquí. Estas cousas procurade que sean en vida. Está ali Manolo de Cacheiras, que creo que ten que ser un dos próximos candidatos a estar aquí arriba, Manolo. E por último, eu jubilareime deste fútbol algún ano e direi, eu entrei a David Mella, como dixeron aquí antes de que eu dixera, pero o que máis me orgullece que de papá non foi que entrenara a Luisito, que, bueno, anduvo por aí polos campos de Dios pensando que era bo, senón o que máis me orgullece é que o día que meu pai morre no feiro, un veciño pon, acórdome o día que Florencio eu convencer a miña nai para que podera xogar ao fútbol que non me deixaba. Para min é o orgullo máis grande como fillo. Gracias e correis e sean vos con todos. Non te vayas, Manuel, non te vayas. Bueno, como eu prometín antes, como dixen que iba a contar a anécdota que me pasou a min con don Florencio, este que vedes aquí, que ora non son tan pequeno, parezco pequeno, pero son reducido, pero non son tan pequeno. Alá fai 46 anos, 46. No ano 1978 eu quería xogar ao fútbol. E mamá non me deixaba. E marchei desde o Sebe a Calo a facer unha proba co Calo. E estaba Florencio. E puxome a xogar, eu era así un retaco máis do que son agora, e puxome a xogar cos maiores. E aos 5 minutos Florencio parou o entrenamiento e levaronme a casa con dúas persoas para convencer a mamá que me dera permiso para firmar. Miña nai non lle dou. Florencio convenceu a meu irmán que en paz descanse, e meu irmán falsificou a firma de mamá. Leváronme a facer as fotos
o fotomatón este, que a mí non me facía falta estar sentado, con estar de pé xa me chegaba. E eu debutei no Calo, o primeiro equipo, eu digo con todo orgullo, no Calo, contra o Cacheiras. Ganamos 4-2, fai 46 anos, e acórdome, e marquei 2 goles. E Florencio Buján foi o primeiro adestrador que eu tive. E a partir de aí, xoei 26 anos máis. E se non fora o mellor por Florencio, eu hoxe non estaba aquí. Por iso, a súa familia, que estades aquí, a él se lle dei as gracias moitas veces, pero a súa familia, que sepades que esta é unha historia real e que lle estou eternamente agradecido a Florencio. Unha vez dito isto, Manuel, teu desde alá arriba ten que estar moi orgulloso do fillo que ten e do que estás facendo no Calo, porque tanto ti como Tom, como Elsa, como a xunta directiva estades poñendo o Calo onde realmente se merece. Enhoraboa. Aguantei a primeira. Seguimos co premio a unha traxectoria, que é para don Manuel Tallón Mesías. Manuel Tallón, unha figura histórica do ciclismo galego, deixou unha pegada imborrable tanto no Club Ciclista Luou como á fronte da Federación Galega de Ciclismo, ocupando a presidencia entre 2011 e 2014. Durante o seu mandato, destacou pola revitalización do calendario ciclista galego, organizando 4 edicións da Volta a Galicia e outras tantas da Volta a Coruña, ademais de fomentar o ciclismo en todas as súas modalidades e achegalo tamén aos máis novos. Rematado o seu mandato, Tallón retomou a presidencia do Club Ciclista Teo e o seu labor de promoción ciclista no concello con probas emblemáticas como o Trofeo Vila de Luou e o Circuito Teense, que en 2025 celebrará as súas bodas de prata. Por todos estes méritos, o Concello de Teo adícalle hoxe o premio a toda unha traxectoria. O concelleiro de Deportes e Xuventude, Gelucho Gómez, fai entrega da placa e do diploma a don Manuel Tallón Mesías. Non traio nada escrito, nada pensado. Non pasa nada. Oye, gracias a todo o mundo. Bueno, acabamos xa que tomamos pintos e marchamos. Oye, boas noites e gracias a todos. Antes de nada, quixera felicitar ao Concello Teo, señora alcaldesa, concejal de Deportes, Departamento de Deportes e todo, porque eu creo que de justicia que haxa unha gala do deporte. De aquí saliron bons ciclistas, bons directores, bons tal. Algún está na cárcel tamén, pero non ten nada que ver. O sea, eso non ten nada que ver. Saliron de todo. Incluso eu tengo un ciclista que se colgou. O sea, que llevamos a facer a vida. Pero quero, desde aquí, señora alcaldesa, pedirlle un rogo, que isto sea a primeira semente para que dure. Que haxa moita máis ganas do ciclismo. Eu estou na miña reta final. Vou camiño dos 70. Gracias, Manuel. Gracias. Gracias. Mira, non te vayas. Non te vayas. Un amigo meu que está aquí dixo outro día: Manolo Tallón foi
as persoas máis honestas que hubo no ciclismo en Galicia. Con eso xo dixo todo. Vale? E despois, vouche dicir outra. Véxote moitas veces, eu vou no coche, e véxote moitas veces indo a pé, ca túa señora, pero algún día vai ti diante, que vai ela sempre marcando o ritmo, ti vai sempre detrás. Vale? Non sei se pode falar. Este é como no ciclismo. Cando estás xa de volta, que xa non dar máis, vas chupando roda e vas ao colo do pelotón. Vas ao colo do pelotón. Pero oxalá que veña moita xente que faga ciclismo e que detrás de min veña non que me iguale, que xa fácil, senón que me supere. Correcto. Moitas gracias. Continuamos entregando galardóns. O premio a mellor deportista femenina de Teo é para a grandiosa Ruth Lorenzo. Ruth Lorenzo é un exemplo de dedicación no mundo do karate, converténdose nunha das deportistas máis destacadas da súa disciplina. Con 10 anos chegou ao Club San Francisco de Teo, onde pronto amosou o seu talento e paixón por este deporte. Ao longo da súa carreira, logrou representar a Galicia e España en competicións internacionais, acadando medallas no Campeonato de España individual e por clubes e triunfos na Liga Nacional. Actualmente é primeira no ranking español da súa categoría e a número 51 do mundo. Ruth combina a súa traxectoria deportiva coa formación de novos talentos no San Francisco, o cal segue ligada como adestradora de rapazas e rapaces aos que lles inculca o esforzo e a constancia que poden levar ao éxito. É por todos estes méritos polos que o Concello de Teo lle adica hoxe o premio a mellor deportista teense. A alcaldesa de Teo, doña Lucía Calvo de Laúz, fai entrega da placa e o diploma a Ruth Lorenzo. Bueno, cando me chamaron para comunicarme que me iban a conceder este premio, a verdade é que a resposta foi bastante cutre. Dixen, guai. Quedeime un rato calada así. Cando colguei o teléfono dixen, bueno, isto teño que melloralo para o momento clave, porque é verdade que era moi sincero, pero estaba un pouco cutre. Así que, nada, cando pensaba que quería transmitir hoxe aquí, pois viñaseme a cabeza fundamentalmente palabras, non? A primeira palabra que se me viña a cabeza era ilusión, porque me fai moita ilusión estar aquí na miña casa recibindo este premio con amigos, veciños, xente a que teño moito aprecio, a miña familia, o meu club, o meu adestrador. Entón, eso faime moitísima ilusión, sobre todo sendo un deporte como é o karate, que é un deporte, como comentaba a compañeira, minoritario, que quere dicir que ten pouca repercusión mediática, e sendo muller, que como norma xeral temos moitas dificultades ao final para dar visibilidade ao que facemos. A segunda palabra que se me viña a cabeza era orgullo, porque, bueno, estou moi orgullosa de estar hoxe aquí. Supoño que todos, cando empezamos a facer deporte, non nos imaginamos que vamos a estar recibindo premio de ningún tipo, nin tampouco me imaginaba que iba a chegar a onde estou agora mesmo, non? Supoño que isto foi un pouco consecuencia de que sempre fui unha soñadora, pensaba que traballando moitísimo ao final o mellor ia chegar a algún lado. Durante moito tempo pensei que a única virtude que tiña era precisamente esa, a miña capacidade de traballo, e agora, co tempo, que xa teño uns anos á espalda, doume conta de que é unha das virtudes máis importantes que se pode ter cando eres un deportista, que se pode ter cando unha persona está iniciándose nunha práctica deportiva e en xeral para calquera cousa na vida.
E a última palabra que se me viña á cabeza era agradecemento, non? Porque cando unha persona como a min se planta aquí, o que se llevan á cabeza ao final son, como digo eu, as horas, os kilómetros, os cartos e tantísimas... tantas cousas que hai detrás do, bueno, pois do que hoxe vemos aquí, non? Ou dun resultado nunha competición. Entón, a mí o que me gustaría hoxe, pois con este premio, ou cos que teño, as medallas que teño, sería partila e repartila e darlle un cacho a todas esas persoas que forman parte dela, non? Principalmente a miña familia, que sempre está comigo para todo. Que, cando digo para todo, vai desde as cousas máis absurdas que vos poidan ocurrir, de preparar unha cena, a coser un karategi ou calquera cousa, ata viaxar a outra parte do mundo ou vender rifas no traballo. Todo o que se vos pode ocurrir ten feito a miña familia, como tantos pais de tantos rapaces que teño no club. Ao Concello de Teo, ao Club San Francisco, por acollerme sempre, tratarme tan ben, por apoiar a miña carreira deportiva e axudarme en todo, tanto con horas de tatami como con inscripcións, con todo. Sempre estuveron aí para apoiarme. Teño que agradecer tamén aos pais, aos rapaces que teño destrando comigo pola súa paciencia infinita. Non vos podes imaginar o importante que é ter xente ao redor que te apoia e que ten esa paciencia para dicir, bueno, pois hoxe está insoportable porque ten un pesaje, ou hoxe non pode estar porque ten unha competición. Iso é importantísimo, ter esa tolerancia por parte da xente que me rodea, porque ao final da túa carreira son moitas as faltas a nivel familiar, a nivel de compañeiros, a nivel de traballo, importantísimo. E por último, como non pode ser de outra forma, o cacho máis grande ten que ir para Óscar, porque... porque é o meu compañeiro vital en todas estas batallas, acompañoume desde que era unha cativa ata aquí. Penso que se non fora pola súa paixón e pola miña propia, debido que a Federación Galega de Karate é unha federación cativa, a que o Club San Francisco é un club humilde, se non fora por tanta dedicación e por tantas ganas de querer estar os dous onde estamos agora ou onde queremos estar, non sería posible. Así que moitas gracias, mestre. Moitas gracias a todos por estar aquí e nada máis. Eres unha grande, eres unha grande. A verdad que eu agora estou super feliz, porque xa non son o único que chora aquí. Eu xa vixo máis personas chorando, choras ti, chora Tallón, chora a miña María, chorou Manuel, agora eu xa estou tranquilo. Pero mira, queria che facer unha pregunta. Outro día falando con un amigo meu, como valoras ti que nas Olimpiadas agora, nos Xogos Olímpicos, quiten o karate, retiren o karate? Pero esta pregunta é para que despois da parte sensible a xente me queira botar a pau daqui, non? No, quería que me fixeras unha pequena valoración porque me parece un pouco absurdo, sinceramente. A verdade é que, por exemplo, para nós foi un pau moi grande, porque o feito de que o karate fora un deporte olímpico era moi importante a nivel de repercusión mediática, a nivel de axudas, é dicir, para nós como deportistas eso deixanos un pouco colgados. E non hai motivos lóxicos para que isto sexa así. Entón, bueno, pois é un fallo moi grande que esperemos que en algún momento se rectifique. Bueno, non chores máis hoxe, eh? Non. Venga, que eres un exemplo, eres un exemplo. Gracias. Agora veñen dous premios tela, que moito estades esperando por eles. Premio especial para o noso gran Ezequiel Mosquera. Ezequiel Mosquera, un dos grandes referentes do ciclismo galego, comezou a súa andaina sobre dúas rodas na súa terra natal, Teo. A base de sacrificio e constancia, consolidouse como un dos mellores escaladores do pelotón español, destacando en competicións de máxima exixencia como a Vuelta a España.
Tras a súa retirada, Ezequiel seguiu ligado ao mundo do deporte, fundando en 2013 a empresa EM Sports, dedicada á organización e á montaxe de estruturas para probas deportivas, en a que destaca a organización da carreira O Gran Camiño, que en 2025 celebrará a súa 4ª edición. Polo seu exemplo de superación e polos seus méritos deportivos, o Concello de Teo quere hoxe entregarlle o premio especial da primeira gala dos premios do deporte teense. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos, fai entrega da placa do diploma a Ezequiel Mosquera. Ola, boa tarde a todos. Moitas gracias por asistir. Alcaldes, autoridades, conselleiro, Luisito, descoñecía esta capacidade de oratoria túa. Es un bo adestrador que eu sei, non? Todo adestrador adestrado. Moitas gracias por este agasallo, de verdade. Tampouco sei moito que contarvos porque, bueno, destas batallas, estas historias, xa está o Google e o YouTube para ver moitas. Podo contar que o ciclismo, sexa pola súa dureza, polo contacto cos elementos, por moitas cousas que a mí no seu día me engancharon, as vivencias e as experiencias son moi intensas, por así dicirlo, non? Evidentemente aí na Volta a España en moitas competicións vivín experiencias moi intensas, pero onde que parece unha tontería, vivín experiencias moi intensas nos meus inicios, que Manolo Tallón coñece, non? Que bueno, os inicios non foron fáciles, ao final había que adestrar sen tempo, compaxinando con traballo, días como a hoxe, de noite, pero con unha non sei, ilusión ou unha capacidade de superación a prova de bombas, non? Que iso é un pouco que quero non do que representa o deporte, do que é o deporte na sociedade de hoxe en día, non? Se eu hai algo que podo sacar en limpio do deporte, lembrando eses días de choiva adestrando por estas carreteras, que non existe avance social máis grande que o deporte. O sea, non existe nunha sociedade como a actual, nunha xuventude como a actual, nunha escola de vida tan grande onde che enseñen dende o respeto polo rival ata a cultura do esforzo, o respeto polos compañeiros e o traballo en equipo, algo tan necesario hoxe en día como é o deporte. O sea que, bueno, moitas gracias por este agasallo, parabéns por esta iniciativa, porque considero que o deporte é algo que debe estar xa fijado na sociedade como algo que se ten que enseñar nas escolas dende moi novos, ten que ser xa prescripción facultativa, creo eu, sexa cal sexa a modalidade. O sea que parabéns por esta iniciativa e gracias, é un orgullo para min. Non te vayas. Teño unha pregunta para min importante. Teñoche moitísima admiración porque todo o que gañache a base de moito sacrificio. Moito ese tipo de deportistas amigos.
Pero vouche facer unha pregunta. Eu, particularmente, creo que vou acertar no que me vas a contestar, pero quero que ya contestes a todos. Que prefieres? Si che dan a elixir agora, ser un empresario galáctico como eres agora, de alto standing, ou seguir sendo ciclista? Prefiero o sufrimento físico. Eres un grande, porque eso contestaría eu. E despois vouche dicir outra. O ano que ven, convido a ti, faz ti a gala e a ver se me cae a breva a min e me dan un premio. Vale? Gracias, señora Bea. Bueno, ahora recoñezco que o teño complicado, difícil. Sei que vou facer chorar a máis dunha persoa. Posiblemente vou facer todo o posible para que non chore eu. Teño aquí a miña filla que berra moito comigo porque recoñezco, xa me chaman, teño fama de chorón e dame igual. Se choro non pasa absolutamente nada. Pero fastidiaríame que chorara moita xente. Se fago chorar a alguén que eu sei que vou facer chorar a alguén, xa lle pido perdón de antemano. Vale? Premio ao mellor deportista masculino de Teo, que é para o Risto estoico do fútbol actual, o Chispas de Teo, don David Mella Boullón. Este foi o primeiro gol de David Mella na súa carreira deportiva. Foi no Club San Francisco de Teo, onde comezou a xogar con só 3 anos. Tras o seu paso tamén polo Bertamiráns, o seu talento levouno ao Deportivo en categoría Alevín no ano 2016, iniciando unha traxectoria ligada ao Club Blanquiazul. Ao longo destes anos, Mella consolidouse como unha das grandes promesas do fútbol galego, logrando fitos como o ascenso co Depor no 2024 ou título de campeón de Europa coa selección española sub-19. Por estes logros e os que están por vir, o Concello de Teo concédelle hoxe o premio ao mellor deportista teense de 2025. A alcaldesa de Teo, doña Lucía Calvo de Laúz, fai entrega da placa e do diploma a David Mella. Buenas tardes. Lo primero agradecer al Concello por este reconocimiento y por hacer la primera gala, que sea posible. Y quería también agradecer a todas las personas que vienen conmigo a la mano desde siempre, familia, toda la familia, que algunos están desde hace un tiempecito, todos amigos, al señor Luis aquí también, que me da un poco la chapa siempre que vengo al Concello a verlo, pero bueno, no sé cómo pusieron 4 fotos con el pelo amarillo, que si no, no me daba el premio, por eso vengo con el pelo así despeinado. Y eso, agradecido a todas las personas que vienen conmigo de la mano, que aunque tenga 19 años, cuando las cosas se ponen difíciles, tiran de ti. Que muchísimas gracias y que intentaré llegar a lo más grande y llevándote de mi lado. No te vayas. No. Para aquí. Mira, teño 2 cousas que dicirche. A primeira, coa alcaldesa de referente, que sepas que todo Teo está todo orgulloso de ti. Pero non só por como xogas, porque eu recoñezco que para min eres unha debilidade,
senón todos os valores que transmites aos xóvenes e aos menos xóvenes, porque eu valoro moito a educación deportiva, e ti eres un rapaz con educación deportiva impecable, vale? Esa é a primeira. E a segunda, a ver se son capaz de facelo. Mira, tes a Moncho, a educación personificada, un home exemplar, un señor que hoxe en día estáse perdendo isto, porque é un señor super educado, nunca lle faltará o respeto a nadie, coñeco de fai moito tempo, é un señor por el. A abuela Nélida, a nai de teu pai, hoxe non pudo vir, o abuelo Pepe xa non está entre nós, e despois, cando foi o vídeo da túa renovación, o vídeo da túa familia, cando vin a túa nai, parteu o meu corazón en 1000 pedazos. E eu sabía perfectamente o que túa nai sentía en ese momento. E ela sabe que a chamei, e non me colleu o teléfono, eu sabía polo que era. Ela estaba super feliz de ver ao seu fillo conseguir o que sempre pelexaches, porque aínda vas a conseguir moito máis. Pero faltaba unha persoa, e esa persoa, a muller da sonrisa interminable, unha muller que mirabas para ela, solo se sonría, porque a min era encantadora, que era a abuela Carmiña. Alá donde estea nas estrelas, e alá donde estea no ceo, ten que estar super orgullosa do marido que tivo, de 2 fillas exemplares, tanto Salomé como túa nai, e de 3 netos maravillosos. E ela, seguro que sonrindo, cas estrelas, está super orgullosa do que ti estás conseguindo. Solo por ela, aínda tens que facer moito máis, porque eres un fenómeno como futbolista e como persona. Nada máis. E como non, podía ser de outro xeito, deixo-vos ca alcaldesa de Teo, doña Lucía Calvo de Lauz. Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, Corporación Municipal de Teo, autoridades, alcaldes e alcaldesas, veciñas e veciños. Benvidos a todos e a todas. Como alcaldesa de Teo, quero darvos as gracias a todos e cada un de vos, e en especial aos premiados que hoxe pasades a formar parte da historia de Teo. Gracias. Gracias polo voso traballo, pola vosa constancia, sacrificio e paixón. Pero, sobre todo, polo que representades de forma individual e colectiva. O deporte no Concello de Teo é un pilar fundamental, con máis de 2000 fichas de deportistas federados e outro medio millar de persoas que practican alguna disciplina nas escolas deportivas municipais. Podemos ter claro o peso que ten o deporte no noso municipio. Dende logo, esta alcaldesa o ten moi claro. Polo que dende o Concello investimos e investiremos no deporte, como por exemplo cos premios a excelencia deportiva de nova creación, dos que estamos moi orgullosos porque o deporte é vida e é futuro, e ademais o merecedes. Este acto quere visibilizar e poñer en valor a todos aqueles que co voso exemplo representades valores fundamentais que calquera persoa debería ter na súa vida. Falo de respeto, falo de responsabilidade e falo de compromiso e dedicación. E no terreo educativo, o deporte xoga un papel de transmisión de valores a nenos, adolescentes e incluso adultos, pero tamén o proceso de sociabilización e de involucración penso que é fundamental na vida de calquer rapaz
ir modelando o seu carácter, a súa personalidade e saber facelo con respeto cara aos demais, sempre con respeto. Esa tamén é a maxia do deporte, permitir establecer relacións sociais entre diferentes persoas e diferentes culturas, contribuindo a inculcar a noción de respeto cara aos outros, ensinando como competir constructivamente, sempre constructivamente, sen facer do antagonismo un fin en sí. Por todo isto, constame que todos vós reunides estas características e moitos de vós lle inculcades a rapazada que ven detrás. Polo tanto, sodes tamén un exemplo a seguir para moitos, para grandes e para pequenos. Hoxe poñemos en valor a 7 persoas e clubs que representan o esforzo, a tesón, e que levaron e siguen levando o nome de Teo por toda parte e lugar do mundo, representándonos e facendo que nos sintamos máis orgullosos, se é que é posible, de ser de Teo. Como dixen, moitos sodes merecedores destes premios, pero esta é a primeira, Manolo, a primeira gala, e por iso tivemos que elixir. Pero non nos esqueceremos de ninguén. Tedes a miña palabra. Os currículums destos 7 premiados falan por si sós. Verbigracia aos vídeos que acabamos de ver, aínda que de forma moi resumida todos os seus méritos. Insisto, tanto esta alcaldesa como o seu equipo de goberno estamos moi orgullosos do voso traballo. Só temos que ver como fuchedes crecendo polo camiño, algúns de xeito individual e outros de forma colectiva, en algún caso conseguendo que moitos nenos e nenas poidan triunfar no que de verdade lles gusta. Se algo ensina o deporte é que nas derrotas tamén se gaña, que despois dun tropezo hai que levantarse con máis forza, dar un paso atrás para coller maior impulso e saltar con ganas, con coraxe, con paixón. Con esta gala quixemos darvos as gracias por todo o que significades e representades, quixemos poñervos no libro de ouro do deporte de Teo, queremos que todos coñezan o gran talento que temos no noso concello e do que eu persoalmente sempre presumo. Queremos que a xente saiba que aquí en Teo temos grandes deportistas, clubs e persoas vencelladas ao mundo do deporte, con grandes valores, que ademais de grandes profesionais, son grandes persoas, que isto último casi é o máis importante. Gracias a Florencio, descanse en paz, por dedicar a súa vida ao equipo da súa alma, a Tallón pola súa perseverancia, ao Club San Francisco de Teo por apostar polas categorías base, ao Club de Patinaxe Artística pola vosa aposta pola formación en igualdade, a Ezequiel Mosquera polo teu exemplo de superación, a Ruth Lorenzo polo teu esforzo e constancia e a David Mella pola túa paixón e traballo. Nesta primeira gala do Tetense, quixemos ensalzar a figura de algúns dos deportistas e clubs máis destacados, pero asegurovos que son moitos máis e eles tamén serán recoñecidos. Como dixen, esta é a primeira de moitas. Unha vez máis, penso que non me vou a cansar de repetilo, gracias. Polo que facedes, por como o facedes e polo que representades. Eu, persoalmente, como alcaldesa, estou moi orgullosa de todos vós. O Concello inteiro de Teo está moi orgullosos de vos. Teo é grande, gracias tamén a todos vós. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, alcaldesa. Ahora, a continuación, deixámosvos coa interpretación do himno de Galicia da man dos gaiteiros de Rosalía de Castro de Cacheiras. Os premiados e o conselleiro, por favor, subir ao escenario, que non só vou estar eu, a máis alcaldesa.